Saudos, benvidos a Pontevedra, a cidade do Río Lérez, a capital das Rías Baixas, que a mediados do mes de abril, los días 16 e 17, convertiuse no destino dunha lexión de amantes do deporte, todos eles, cun obxectivo común, a superación dos retos persoais. Segunda edición da Pontevedra 4 Picos Desafío Rías Baixas, un evento con dúas xornadas, a primeira delas, para bicicleta de montaña e a segunda na modalidade de trail. Na súa primeira edición reuniu a 1.450 participantes. Esa cifra foi pulverizada no segundo ano, case con 1.000 deportistas máis. Todos eles acudiron ao recinto feiral de Pontevedra para recoller os seus dorsais. Non se trata dunha proba competitiva, o importante aquí non é a vitoria nin as marcas. Trátase de pasalo ben. E para iso a organización preparou un menú do máis apetecible. O bo desta proba é que é unha proba para todos. Falando de bike, pois participa dende o campeón de España de ultramaratón, como é Brandán Márquez, hasta xente que sai os domingos unha vez por semana para disfrutar do monte. E con respecto á parte de bike, temos dúas distancias. Unha distancia longa, que é unha distancia de 132 km, na que se percorren os 4 picos que bordean Pontevedra, súbense os 4 picos que bordean Pontevedra, e na distancia curta, unha distancia de 67 km, e súbense únicamente os dous primeiros picos que bordean a cidade. Do trail pequeno, pois atoparase tamén sendeiros de fácil correr, e aqueles que vayan a facer o trail un pouco máis largo, pois a parte técnica endurecese lixeiramente, teñen que subir varios cortafuegos, algunha baixada ligeramente técnica, pero basicamente é un trail asequible a todo o mundo. Eu quero superar un reto que teño e para iso me estuve preparando para disfrutar da Pontevedra 4 Picos. Van a estar 2.400 persoas e que vamos a disfrutar dun ambientazo de BTT, de bicicleta de montaña e tamén de trail o día seguinte. Son 4 os montes que rodean a cidade de Pontevedra e totalmente espectacular e envidiable porque hai de todo. Hai pista ancha, hai sendeiros, hai trialeiras, vai haber barro. Estou preparado para a lama. Momento para asustar os últimos detalles, bicicletas e todo o material a punto, porque chegou o día do desafío para os bikers. Este era o abrallante aspecto que presentaba o recinto feiral do Pazo da Cultura, a Zona Cero, con tendas e exposicións, na que podíamos ver a bicicleta de Javi Gómez Noia. Cheo ata a bandeira para tomar parte nunha proba que presentaba dúas opcións, a máis curta de 65 km, na que os ciclistas deberían ascender a dous dos 4 picos que rodean a cidade de Pontevedra, e a outra posibilidade sería duplicar esa distancia e irse ata algo máis de 130 km, unha tirada máis longa con dúas ascensións que se lle sumaban e en ambas opcións ofrecíase a modalidade individual e a dual. Dábase o pistoletazo de saída para a cabeza do pelotón, en total preto de 1.900 bikers, unha inmensa serpe multicor, a que no exterior esperáballe moita chuvia. Os primeiros en sair xa cruzaban unha das pontes sobre o río Lérez, outros aínda non empezaran a pedalear. Non había presa, porque na Pontevedra 4 picos, o que máis conta non é chegar o primeiro. Os primeiros quilómetros, as bicicletas que rodaban con comodidade polas rúas da capital da provincia, entrando en calor os bikers de cara ao que se lle viña enriba. E nos ímolo vivir dende dentro, grazas a estas cámaras onboard, que nos proporcionan estas espectaculares imaxes. Abandonamos a cidade, primeira toma de contacto co barro, que ainda non sería demasiado protagonista neste treito inicial, e ímonos na búsqueda do primeiro dos 4 picos. Obxectivo para empezar, alcanzar o lago de Castiñeiras. Terreo con constantes subidas e baixadas, na aproximación á subida, e a incesante chuvia que formaba un charco tras outro. Un bo test para a mecánica de cada bicicleta e a habilidade de cada biker. Na ascensión a Castiñeiras atopámonos ao humorista David Amor, xogador de balonmán e afeccionado a dar pedais. Plena subida a Castiñeiras, a organización estableceu o primeiro habituallamento á xornada no quilómetro 13, momento para comprobar que a posta a punto das bicicletas
folla correcta para coller provisións. Metemos un bogrolo que continúe a diversión. Ainda restaban un treito de subida para coroar o lago de Castiñeiras, as costas dos bikers. Aí quedaba Pontevedra, o destino desta inmensa ringleira de ciclistas. Pero antes de voltar á cidade, os protagonistas da Pontevedra Catro Picos tiñan moita adrenalina que gastar. Longo descenso, unha vez que se pasou polo cumio de Castiñeiras, habitualmente nas baixadas hai que ir con os cinco sentidos postos no terreo, con barro e auga, moito máis pa non rematar dándose un baño. En sentido contrario, os peregrinos rodaban os corredores, atravesando treitos do Camiño de Santiago, e acto seguido, despois de finalizar o descenso, xa se presentaba ascensión ao segundo dos picos. A nova dificultade montañosa para poñer a prova resistencias do bikers era subida fracha, tocaba de novo dar pedais. E cando o terreo se pon pendente, cada un marca o seu ritmo para chegar ata o segundo dos picos. Superada fracha, baixada cara a Pontevedra e vertixinosa para efectuar o primeiro paso por meta, estamos de volta no recinto feiral do Pazo da Cultura. Quere dicir que o reto do dous picos xa está superado. Será o obxectivo de algúns completar os primeiros 67 km, pero para outros aínda restaba a segunda metade do desafío. Volvemos ao monte na procura da terceira gran dificultade montañosa desta xornada. Un sonriso sempre se leva a mellor esforzo. En Bargantes, as facianas amonsaban o desgaste polos kilómetros. A proba de longa distancia, a terceira das subidas, era que conducía os bikers ata o pico de Acibal, en plenas ramplas, e a se establecer unha nova parada técnica. Aproveitamos para revisión mecánica e sen esquecerse de beber e comer, porque un descuido na alimentación a estas alturas podría provocar a aparición das coñecidas como pájaras. Por se non fora abondo coa exixencia da ascensión, zonas estreitas e barro, moito barro, na vestimenta e no corpo dos bikers. Chegase o remate da senda que nos conduce a la Cibal. As pendentes volven a pedir paso e deixannos sons e imaxes que falan por si sós da dureza. ¡Vamos, seguimos! Cerra el grifo, joder, cerra el grifo que llueve mucho. Está cada vez máis preto, último pico que falta por superar, e o da excusa, a ritmo, botando unha ollada para o cumio. Imos baixo a chuvia, descontando metros para chegar o máis alto. E dende alí xa só queda deixarse levar, costa baixo. Unha vez que as nosas pernas puideron coas ascensións os catro picos, realmente duro, realmente exixente, nunhas condicións climatolóxicas do máis adversas. Estamos en Pontevedra, últimos kilómetros de gloria, o Carón do Río. Nas costas dos bikers nada máis e nada menos que 132 kilómetros. O primeiro en completalos foi Javi Busto, de Zano, campeón galego de BTT Maratón, que empregou un tempo de pouco menos de 6 horas e cuarto. Por detrás del chegaron Alberto Túñez e Brandan Márquez. Medallas para todos que alcanzaron a liña de meta. Ese recoñecemento da organización da Pontevedra Catro Picos a todos os bikers que aceptaron este desafío e o completaron.
despois deste titánico esforzo, unha merecida masaxe para recuperar muscularmente, porque o día seguinte moitos deles ian estar na liña de saída do trail da carreira P. Este ultramaratón en bicicleta de montaña supón un tremendo desgaste, pero tamén unha enorme satisfacción en cada un dos bikers que resistiron ata o final. Para mí maravilloso, impresionante. A ruta foi moi bonita, todo moi ben organizado, e repetiría sin pensalo, vamos. Bueno, un recorrido que me gusta, subidas lisas, sin ser mitraleras, sen baixadas bonitas, un poquinho embarrado polo tempo, pero bueno, gustoume. La mejor, al final se llega por el te apoyas, somos amigas y nos apoyamos hasta el final y entramos juntas. Distancia, subidas, obstáculos naturais, o mal tempo, nada puido coa moral destes homes e mulleres. Hoxe o día que non axudaba, moito frío, moito barro, fixe moi, moi, moi duro. Comparación co ano pasado non tuvo nada que ver. Os que antes chegaron xa duchados e agardando polos seus amigos, parabéns e fotos por resistir, por non renderse ante este desafío. Espectacular, pero moi duro para mí, sí. Muy embarrado porque bueno, no entrenamos nada, hay que trabajar. Reto superado, es un gran reto. Yo creo que fue una prueba épica, ¿no? Porque las condiciones climáticas endurecieron, yo diría por 10, o terreo. Fueron 130 kilómetros, o 90% por lo medio de la lama. No es como ponte un reto, pedaleamos para visibilizar a enfermedade da ela, a ela existe. Esta é unha loita con un mesmo, non? Por nuns territorios que, ou se realmente estaban unhas condicións terribles, conseguín chegar ao punto de meta que é este recinto feiral do Pazo da Cultura, pois eu creo que ten que ser increíble para eles. Deixamos as bicicletas aparcadas para vivir o día seguinte, o domingo 17, outro reto da Pontevedra Catro Picos, desafío Rías Baixas. Era quenda para o trail, exercicios de estiramento antes desta carreira P, na que os participantes podían escoller entre dúas distancias, a máis curta e 17 km, no denominado City Trail, transitando polos sendeiros do terceiro pico ou de Acibal, mentres na proba de maior distancia eran 33 km, xa cunha dificultade técnica media, onde ademais de pistas e sendeiros, aos atletas tamén lles agardaban zona de tránsito máis lento pola súa orografía. Íase ateigando a saída no recinto feiral, con preto de 500 participantes, moita expectación, e a carreira que se poñía en marcha ás 10:30 da mañán. Que tomaron os aventureiros do trail foi a do Pico Acibal, nunha xornada na cachuvia, esta vez sí, de unha tregua. Igual que na proba de mountain bike existía a posibilidade no trail do reto por parellas, todos os participantes deberían pasar co seu acompañante por cada un dos controis dispostos ao longo do percorrido. El primer avituallamiento.
pasando o Carondo en Córdo Pontillón do Castro. Os participantes que escolleron a distancia máis longa adentrábase no treito de maior dificultade. Ainda que o tempo acompañou durante a celebración do trail da Pontevedra a catro picos, os sendeiros estaban afectados polas chuvias dos días anteriores, un terreo máis pesado, o que había que engadir o desnivel do circuito e a súa dureza. Alcanzado pico acibal, axustámonos as zapatillas e comeza o descenso para regresar á cidade de Pontevedra. Máxima dificultade, no descenso. E xa no treito final deste trail, os atletas correndo pola Illa das Esculturas ao Carondo Río Lérez en Pontevedra. Expectación na liña de meta ante a chegada dos máis rápidos, individualmente ou por parellas, ian culminando os 33 km, os que escolleron a proba de maior exixencia, os que participaron nas dúas xornadas podían combinar as distancias ao seu gusto para acumular retos nunha fin de semana inesquecible. Ayer estuvimos en la prueba de bicicleta, la de 65 km, e hoy en la carrera larga. Deporte y gastronomía, que es lo que nos gusta. Y nos ha sorprendido para bien, porque la verdad es que no lo conocíamos y lo que hemos estado haciendo es patearnos la ciudad por la tarde y está muy bonito. Cambia totalmente de dos profesionais, é moito máis amigable, moito máis compañerismo, moita amizade, totalmente distinto. Correr, divertirse, pasalo ben. Deste xeito rematou a segunda edición da Pontevedra Catro Picos, Desafío Rías Baixas. Un evento que en próximas edicións seguirá explorando outra dimensión do deporte.